Di, Sergio, estamos a 10 días do playoff. Como estás ti e como chega o equipo? Bueno, penso que o equipo agora todo parece xa máis real, xa todo está máis cerca. Penso que o equipo colleu boas sensacións. Sí que é verdade que ao principio igual se nos facía un pouco largo porque vías o partido moi lejano, pero agora que xa queda apenas unha semana, a verdade que o equipo creo que está con moita confianza e con gañas de xogar xa. Experiencias como as dos dous últimos anos poden ser unha mochila para o equipo? Sí, penso que sí. A ver, este é un playoff diferente, levamos moito tempo sin competir e, bueno, sempre temos esa incógnita de que pode pasar, pero penso que sí que en momentos determinados da eliminatoria, ter vivido xa esa situación nos vai xogar unha pequena vantaxe a favor. E crees que o factor psicolóxico pode pesar moito sobre todo se o partido en algún momento se complica? Non creo. Nos, ao final, sabemos que temos moita pegada arriba e sabemos que en 5 minutos, en 10, podemos cambiar o transcurso do partido con moita facilidade. E o feito destes partidos que estades a xogar estes amigables, notades que vos axuda a coller sensacións con os compañeiros, vervos nunha situación un pouco máis real? Sí, a verdade, vamos 2 partidos, creo que o sábado vamos a xogar outro. A verdade é que non é unha situación real, porque ao final son os teus compañeiros, entrenamos todos os días con el, conocemos os seus movimentos, como nos organizamos ofensiva e defensivamente, pero evidentemente sí, é o que máis posible nos podemos acercar á realidade, que non podemos xogar amistosos, entonces é o que temos que facer. Tamén é unha situación un pouco rara, non? Esta temporada. Sí que é raro, a verdade é que, pero bueno, supoño que será raro para todo o seu equipo. É a situación que nos toca e temos que afrontala con a maior ilusión e confianza posible. E que barco esperas? Un rival que xa vos resultase? Sí, bueno, o Barco a verdade é que tamén ten xogadores experimentados, xa levan no club moito tempo, entonces creo que eles tamén van ter claro o seu modelo de partido que queren seguir, pero nós tamén sabemos o que temos que facer para conseguir gañar. E os compañeros como ves? Pero ben? Sí, a verdade é que sí, agora estamos pendientes de casas, esperemos que poda xogar, eu confío en que sí. Sí, a ver, sempre hai algún xogador, incluso que hai semanas un pouco máis difíciles polo cansanzo das pernas, non todo o mundo afronta igual o vir de estar na casa parado, xogadores máis pesados, sempre lle costa máis arrancar, pero creo que ahora mismo todo o equipo xa está a bo ritmo para competir. E o horario de que sea a 7:30, Non, vexo ben, incluso igual preferiría un pouco máis tarde, sobre todo porque están vindo días de moito calor, bueno, a poder ser, prefiero xogar a 7:30 que xogar a 5 da tarde con 30 graus, verdad. E Balaídos, supoño que un campo que gusta que se adapta ben. Sí, claro, a verdade que é un campo de primeira división, eu nunca tive en él, nin vendo un partido, nin xogando, evidentemente. Así que creo que eso para nós pode nos beneficiar. Pregúntame, Íñigo, tamén, en base dos anos pasados, di de outra forma que se poden aparecer algún fantasma ou algún medo? Non creo, de feito lín outro día na prensa que do primer ano, bueno, do ano que perdemos contra o Salamantino, aquí na casa quedamos poucos xogadores, creo que somos 5 ou así. Entonces esperemos que non aparezan fantasmas en Balaídos. Tamén, por outro lado, vostedes experiencia que mellor non ten o Barça. Sí, claro, eso que falamos antes, e que temos máis xogadores que fichamos este ano, como Antas, Baleato, Soto, que estuvo moitos anos no Celta B, son xogadores que son xóvenes, pues teñen esa experiencia de play-off, de xogar partidos importantes, así que espero que sea un punto a noso favor.